O capítulo Serenísimo volve dando grazas. Este domingo celebra o seu tradicional acto no patio de armas do Pazo de Fefiñáns, entregando máis recoñecementos ca nunca. E que este ano queren recoñecer a todos os corpos, entidades e profesionais que se enfrontaron á COVID, como a Brilat, as policías nacional, autonómica e local e o persoal sanitario. Como tuvimos 2 años que no se pudo celebrar la fiesta, vamos a conceder unas distinciones a todas aquellas instituciones o servicios que prestaron un servicio inestimable para que se redujese todas las complicaciones que tuvo la pandemia del COVID-19. Este ano volverán tamén os nomeamentos dos novos damas e cabaleiros do Albariño. Serán a adegueira María Sineiro, a astrofísica Begoña Vila Costas, o sumiller José Luis Aragunde, o director do xornal El Mundo Joaquín Manso e Samuel Lago, alcalde de Cambados. Otorga este año estas distinciones para distinguir y reconocer la labor que todas estas personas están haciendo para la promoción del vino albariño y de la fiesta de Cambados. Co gallo do ano xacobeo, a confraría celebrará mañá unha visita a Santiago de Compostela. Farao acompañada das demais confrarías gastronómicas de España e Portugal que participarán no acto do domingo. Y después iremos a un almuerzo de confraternidad donde se hará también el hermanamiento con una cofradía de Portugal, con la cofradía de la Jeropiga, que es de la zona de Coimbra. Ana Bandeira, da subzona do Condado, Carolina Rouco, do Rosal, e Eric García, do Salnés, recollerán o seu recoñecemento como xóvenes albariñenses. A Asociación Galega de Enólogos e o Concello de Oviedo serán distinguidos como albariñenses de honra mentres que Merche Álvarez, presidenta de Galicia AME, o adegueiro José Alonso, o alcalde de Crecente, Julio César García, o vicepresidente de FECOGA, Carlos Martínez, e o vicepresidente do Consello Regulador da DO Rías Baixas, Julio Reboredo, serán recoñecidos coa Folla de Prata.